Bueno, entramos nun momento do ano no que pois facemos moitas compras, verdade? Vemos ademais moito rebumbio polas rúas, moita xente entrando e saindo dos comercios e o que aumenta tamén é a afluencia de ladróns polas calles, así que hai que ter moito cuidado, por eso a Garda Civil pois emitiu un comunicado cunha serie de consellos que temos que seguir para evitar que nos rouben. Sobre todo atendede as persoas maiores, porque mirade isto, hai que evitar levar grandes cantidades de cartos en riba, é dicir, non vaiades con moitos cartos en efectivo porque se vos rouban, se vos pillan e que quedades sen absolutamente nada. Despois tamén é moi importante ir pola parte interior da beirarrúa. Se aí está a estrada e aquí están as casas ou os comercios, pois vos ide máis achegados cara aquí. Por qué? Porque pode pasar un coche, alguén botar a man ao bolso e levárnolo. Claro que o tema dos bolsos tamén hai que ter ollo con eles porque é mellor levar os bolsos agarrados pola asa ou así debaixo do brazo e non colgados nunha correa porque tamén é máis sinxelo que nos rouben. E ollo os descoñecidos que se nos acheguen para contarnos un conto ou para contarnos calquer cousa. Atentos, porque o mellor é un ladrón que está con outro cómplice e mentras nos están a nós contando ese conto e facéndonos que nos despistemos, veña outro por detrás e nos pode roubar. Atentos a estes consellos e seguidios, porque é moi importante para evitar que nos rouben e quedarnos sen os cartiños, sen o bolso, sen a documentación, sen moitas cousas. Nós hoxe saímos a preguntarvos á rúa, e ollo, porque xa atopamos máis dunha víctima de roubo nas rúas e contanos a súa historia, así que andade con moito ollo. A Garda Civil lanzou unha serie de recomendacións para evitar que os nosos maiores leven sustos cos amigos do alleo na vía pública. Coñecen eles estas medidas de seguridade? Para que non oí nada, non sei... Non sabe cales poden ser? No. Supongo que cuando vas al cajero o algo así, ¿no? Yo no he oído nada aquí en Negro de eso. A veces organizo viaxes con amigos, compañeros meus, e o primeiro que lle digo antes de salir é que teñan cuidado con as cartellas, eso sobre todo. Roubaronlle algunha vez a usted? No, Non tuvo ningún susto? no. Vino una chica para que le firmara unos papeles que era esto lo otro y me despistó de tal forma que al sacar la cartera para darle a eso me despistó y me sacó 300 euros. No, a miña sogra me teño un sustiña, pobre señora de 87 anos que lle roubaron a carteira de daquela. E bolso leva? Non leva O bolso? bolso vai dentro. Ai, vai agochado? Aí, claro. Ai, vai dentro de aí. Claro, aí é máis complicado roubarlle a usted. Natural. A mí non me rouban así. Ademais, xa como xa oio na tele, pois xa non... Xa anda con ollo. Xa estou prevenida. Usted cando vai por as aceras, por onde suele circular? Máis pegadiño á parede ou máis cara fora? Yo más cara afuera, siempre. Pois é un erro. Hai que ir pro lado da parede, Sí, claro, sí. e ten que levar o bolso para o outro lado. Claro. Sí, debía de levar para que non lle para que quiten. non, pero eu sempre decidí antes. Vos que facedes para que non vos rouben a carteira? Hombre, normalmente o que facemos é levalo colgado de lado e ben enganchado. Cuando es una cartera así, un bolso así, me lo pongo abajo del cierre. Cando vou ao mercado, xa procuro tamén apoiala ben a miña espalda porque non me roube. As autoridades recomendan non levar moita cantidade de cartos. Tú sueles levar moito carto na carteira? Levo sempre 20, 30 euros que para tomar un café, unha cerveza, un vermú e todo iso. No, casi ningún. Para tomar un café 5 euros. Usa tarxeta? Eu uso tarxeta sempre, desde que foi a pandemia. Usted onde leva a carteira? Aquí. Y cuando voy a algún sitio por ahí, la mano metida dentro. Moi ben, ten que evitar levala no bolsillo de atrás. Aí vai moi mal, porque lle rouban. Mal, ahí va mal. No, yo siempre adelante. Tú sabes que levar moita joya, parecer moi ostentoso, fai que os ladróns dixan, pois esa voulle roubar que ten moito carto. Pois bueno, pois que me rouba que non teño moito carto.